ten unha experiencia piloto de compostaxe comunitaria, é unha experiencia na que temos que por todos, Concello, Diputación, Xunta, os 5 sentidos, porque dependendo de que consigamos que teña éxito a iniciativa, pois vai a ser un elemento esencial na estructuración do servicio de recollida e tratamento de residuos, neste caso residuos de podas, fundamentalmente materia orgánica, e temos dúas experiencias, unha nun barrio máis de edificios, que é moi interesante para o modelo Carballiño, e outra nunha área residencial na que tamén temos moito que dicir. Supón estar ao carón dos concellos en un tema moi sensible como son os residuos, que temos que falar sempre en positivo agora como recursos, pero que non deixa de ser un custo moi importante á hora de facer a xestión. Pero sin facer xestión de residuos dificilmente podemos alcanzar pois esa Galicia que queremos, eses concellos que queremos, de cara a un futuro que ten que pasar pois por o cuidado da saúde das persoas, e polos residuos temos que comenzar. De maneira que este ano a Xunta de Galicia fixo un esforzo moi importante, esforzo que ao final se traduce en números, 8,1 millóns de euros para un total de 105 entidades locais que presentaron 195 proxectos con un fin, e ese fin é pois proceder de mellor xeito á separación de os residuos, ampliar aquelas zonas onde xa temos certa experiencia, seguir concienciando a poboación, porque sin os cidadáns dificilmente as administracións podemos facer absolutamente nada. Que finalidade ten isto? Evidentemente, a primeira, a lóxica. Evidentemente, contribuir á separación de residuos e contribuir á mellora do medio ambiente, contribuir á economía circular, que en definitiva é o que queremos para todos. Pero tamén importante, nos acreditamos que este esforzo ten recompensa, e ten unha recompensa fiscal. Na taxa de recollida de lixo, que este ano actualizamos, efectivamente, hai unhas bonificacións moi importantes por a separación de residuos, e así quen faga uso ben de composteiros particulares, de composteiros domésticos, os que, xa digo, en moitos casos lle facilitamos nós ese composteiro, ou ben o que faga uso de composteiros comunitarios como que estamos aquí, efectivamente, pois, e acredite ese uso, vai ser obxecto dunha reducción importante.